sesión ordinaria e pasamos da aprobación das actas das sesións de setembro de 2017 de outubro de 2000. Votos a favor. Segundo punto da orde do día. Dación de contras das resolucións da alcaldía de outubro de 2017 ao 10 de decembro do punto da orde do día. Aprobar de as obras e servicios de competencia municipal para os 2009. Y otra cosa también es sacar el por la calzada, no, ¿por qué no va por la cuneta? No puede ir por la zona, por la calzada, no puede. Hay unos gráficos que se consultaron con el fin y del fin para ver qué es lo que opinaban y no... Hay problemas de cotas para el paso de esa tubería por delante de unos cesados. No, pues las cotas aquí, 2747, arriba, y acá hay casi 8 metros de suelo. Pozo 1, 5 pies bueno, yo he visto la zona. Eh, yo, a ver, eminentemente técnica y confío de lo que están diciendo. Quiero decir, el proyecto está redactado por un técnico que pues, debería ser correcto. La duda se consultó con Espini Delfín. Vino, la respuesta de Espini Delfín vino por el no, vamos a esperar al había dos posibilidades de solución. La recomendación es su propia ejecución y que la dirección de cualquier manera vistas as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación, as obras de servicio do Plan Único de Concellos pos polo arquitecto Antonio López Rodríguez está para aduciendo o seguinte: 1. Participar no Plan de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos pos 2018 da Deputación, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade. E préstamo por obxectos que se indican a continuación que se financian con cargo á chega provincial préstamo provincial muy directamente a cifras. De gastos correntes llegará de 190.170,91. O subtotal da chega provincial 2018 será de
328,4 de 383.998 euros. Os investimentos financieros financieramente sostibles, el índice de préstamo provincial asignado que se destinará a de saneamiento no lugar de Arbosa, parroquia de Perves, por un total de 77 céntimos, pavimentación de viais na Castro Leiro, Callobre e Perves, por un total de 134,21 céntimos. Terceiro, declarar que o Consello ten a disponibilidade dos terreos de servidumbre dos investimentos e que ten todo relacionado cas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Penso o Consello a incluir un orzamento municipal de fondos necesarios para los investimentos de la unidad de 2018. Quinto, solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación nesta explotación e administracións incluídas no plan que se entenderá que sexto, de que non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para distintas actuacións incluídas neste plan e non en axudas ou correntes de outras administracións achegas o detalle de cada unha delas a non supera o 100%. Sétimo, autorízase a Deputación para a rectificación da Axencia Pública da Tesorería da Seguridade Social na que se acredite que o Consello está ao corrente nas súas obligacións e coa seguridade facultar expresamente a coa tramitación do presente acordo correspondente expediente. Este plan de obras que convoca a Diputación, que aproba un plan provincial este ano, pois a Diputación vai unha maior cantidade que aquí un hito na historia que a Diputación dedique tanto diñeiro. En concreto, en 2016 e 2017, pois a Diputación aprobou un total para miño de 1.217.022 euros. Non existan fondos públicos que veñan a axudar a, sobre todo neste caso, pois o Concello de Miño, non? Que veñan a axudar, se ve aquí na proposta que trae o Grupo de Goberno, a cal debatimos parte deste diñeiro que debe servir para financiar gastos correntes, non? É unha acción do Concello de Miño, falando por económico, pois é unha pena que teñamos que de tanta 90.000 euros que fora máis que había haber dedicado necesarias no Concello, xa que non hai ninguna da situación tan calamitosa na que están as estradas e se trae unha proposta de camiños de falta das inversións cas que nós evidentemente estamos de facer obras en Miño e sobre todo para mellorar esta situación pois estamos de acordo. Pero destas inversións pois se fixeran outras, non? Estos 190.000 euros que podera haber dedicado a inversións se podían algunhas das que nos propuxemos, as que propuxemos o grupo de goberno, de feito, incluídas nestes proxectos, pero a noso goberno nos gustado, e outro día comentamos en comisión, o portavoz
Popular, outro día decía que si cabe na execución si Xime Jesús que cabe a posibilidade na execución das obras que ao mellor vexamos que non é necesario para da longitude de algún camiño, pois que ao mellor limitar outros camiños, aunque xa entramos de 30 ou 40 metros ou 50 metros, por lo menos nas zonas que están máis danadas. Nós tamén, outra obra porque falado hai 2 anos, cando chegáramos ao acordo de Popular para as obras que íbamos a incluir no plan de Diputación, a final de 2015, habíamos falado de incluir un solo de causa, se fixo, esa obra fixose, era que se arreglase o solo de caucho no parque infantil que está na rúa, no entorno de Llos. Que é menos necesario por chegar algo tamén, pero neste plan non vai nada. Esperemos que estas obras para posibles subvencións ben da Xunta ou ben outras subvencións da Diputación ou con cargo ao presuposto de esperanza, pois non teño máis que dicir, salvo unha cuestión eu non sei se sacando este fin de semana na pensa que vin da Diputación que signa un total de 555.800 de intervención, temos dato exacto, 555 por Estado nacional. Nós estamos asignando aquí, eu vixo unha diferencia de 2.000 euros, que corrobora este dato, e se é así, pois podemos subir en financiación, é dicir, para que non se perdan esos 2.400 euros. Si igual é un erro, esa, o mellor está, o mellor. Pois, bueno, eu pido que se verifique, pois se torna nada o proxecto, diremos que a esa sorte, pois se pode subir o gasto corrente e non se perden iso. Eu aquí na circular teño que son 550 que ven na prensa. Si, o que teño na circular que mandou a Diputación aos medios de comunicación, 555.184,19. Para gasto corrente ten que ser o 190, 170,91. Pois a suma de todo o que se asigna entre gastos son 553 cada faltan. Unha é a chega para a obra, outra é a chega para gasto corrente 190 e outro é un porcentaxe de 555 que son as obras complementarias, porque non 169. o que non préstamo para amortizar. Estamos ahora de suma 553. Entonces, Pero é por eso, porque podríamos... non, é porque as tres partidas que son unha vez, entón, nutrese, este total nutrese do plan complementario. Nós non estamos a utilizar o financiamento como non estamos a utilizar, podemos sumar para que nos diga. pero outro é un porcentaxe. Bueno, pero aquí o total non 55, o que digo que son 2.000 euros
Milan que sean máis colledos. Nos planos complementarios, Bueno, si vemos que non é unha cifra, son 2.000 euros, que lógicamente o que se aproveite a cantidad máxima posible. Que vamos, comprobo, si ti sí, correcto, pois non hai problema. Dice que o sumado vamos a ver, un é a partida do no, claro. Mas debemos estar no... aquí non ves así, non ten que ser posible, sí. Nos días de onde la cosa. O sea, usted decía entidade maior a outros anos. Eu digo que non. Os plus nace de xuntar que lle correspondían ao Concello de Miño. Todas que estaban todas se acumularon no POS. E suman isto. Non nos deron máis dinheiro ni menos do que nos correspondía. Despois dicirle é que nace das demandas veciñais dos veciños e de entidades sociais. Vin tamén aquí as propostas dos vin algunhas que, bueno, vamos a ver, hai algunhas que parecen un pouco descabelladas porque se les pide información de conectas de donde nos levaría por 100, nos levaría con, non sei se usted os foi a ver, dan salvo 2 puntos e cada un deles o demais están perfectos. Están perfectos. Son 2,5 kilómetros. Son 2,5 kilómetros. Por supuesto, dun 70%. Despois, tiña que facer unha pregunta porque ten aquí unha propuesta que camiño é toda a caixinha. É onde vive a Casa Picos. Aprobado, de acordo, hai 2 anos habíamos aprobado pavimentar o camiño da Ribeira en Mañón, que é a parte de abaixo onde vive Picos. Está por chegar a casa esta de Picos. Está todo recollido nese plan. Non, baixada Que acabamos de... Sí, está recollido hasta donde nos marca costas. pero non está baixo. Non é que non podemos. Non, está recollido, o sea,
está, vai aglomerado, non tiña verdad aquí o proxecto, non sei se alguén se recorda, está recollido o proxecto de aglomerado na primeira casa. A partir de aí, non nos permite costa. Non ten sentido. Son entradas evidentes. Non ten sentido, pero que non podemos. Habrá que falar con Costas, habrá que pedir que se poida facer eso. Non se legalmente construídas en entrada. Antes de temos que pedir o permiso de Renfe e temos que pedir o permiso de Costas. E baixo as directrices de Renfe de Costas A ver, acórdate que o vimos acordado entre o Partido Popular e o Partido Socialista. ese que A parte de arriba, habíamos acordado no entón a parte que era abaixo, que é onde está o bombeo. Vale, pues onde está o bombeo, eso está Mismo interno. bueno, pues está recollido nese proxecto. No, hasta onde está o bombeo non. Casa que é donde nos marca Costas. Pero non podemos pasar por no, claro que era así. Que teñen entrada que está totalmente permiso a habrá que chegar a un acordo con Costas. Habrá que buscar a maneira de ver se viven pues, vamos a ver, aparte a veciños, como vedes aí, os veciños todos fixeron non se pode aglomerar. Non porque non queiramos nós, pero todo, é que Costas non o permite. e para desbotar Baixo de todo. Pero non se pode dar unha discusión con Costas, cuestión aí para agilizar e poder coches. En ese mismo camiño, a empresa tuvo que poñer un avance de 16.000. a administración ten que defender por parte de competentes. Non mandamos o proxecto a Está claro, aí o que está claro que hai. Viven veciños, que pagan os seus impuestos como os demais. Será, pues, temos que falar con Costas, Bueno, e Costas habrá que intentar decirlle que a solución chegue metros antes das súas casas con un asfalto en terra. pois é o que nos Negociar con antes que Costas, ter permiso antes del permiso non se pode permiso e se ten a competencia, pero eu creo que a donde nos permite Costa vamos a desde aí non podemos. Bueno, gracias. Insistiremos con Costa. claro, Es muy cosas a veces son incomprensibles y casuales. Se mantienen en su. Yo quería en uno de los parques de Costa Niña. Venimos en cada plan, pues venimos mejorando siempre algunos. Ya hicimos uno en Costa Niña y el que está previsto hacer para el próximo host porque hay mucha demanda y ese parque tiene muchos usuarios. Entonces, probablemente el que encaremos. Por otro lado, en Costa Niño, este año se van a hacer cerca de euros en la conclusión de organización que está, para lo cual
los avales y también pues estamos destinando una parte de los fondos que nos corresponden. Es también cierto que a través de POS, PAS, fondos que nos proveyó la y los justamente estos avales, no superando en el año 2017 el 1.700.000 euros. Entonces, el esfuerzo de inversiones que pasan a gasto corriente o como una cuestión global en la que los fondos de la ciudad En relación ao que decía antes, queríamos que sea mañana de ser feito en comisión. É certo que a pista que vai a Barcia é unha pista das máis longas que hai no falamos do que en comisión, nós o que dixemos, sí, pero gordas, nós non decíamos que se fan se a pista, hai tramos non ben, o que decía era nos sitios de comisión sobre os arroz ou nos tramos, non ten outra denominación que vai de tal outro nome, entón tienes que definirla de alguma maneira, pero hai que non os a propuesta vosa donde dice Barcia, hombre, pavimentación é un camiño de camiño Barcia, como se chala Barcia, eu como pavimentación, pero non vas pavimentar, a ver, todo, Jesús, por o seu propio pavimentar onde está ben, habrá mal, temos que fai 2 anos non fixemos en pero da iglesia é como lle chamábamos o camiño, camiño, pero ali fixemos en Gran Antoña fai 2 anos deteriorados, iso é o lógico. Estamos en comisión outro día, e creo que o acordamos entre todos era os que están metidos no plan de obras, vemos que hai zonas que ao mellor non merece que se asfalte porque está perfecto o pavimento de 30 ou 40 metros que non se asfalten, que se poidan remachar o asfalto reparar está máis estropeado. Porque nós falamos do non ben, eso, bueno, outro día comentando para esos rebachegos, porque son mínimos de outras entidades como a Xunta, donde se pode eso, ¿no? Eu entendo aquí na petición de un lado a outro, vamos a ver, donde además viven catro no camiño de Ansimón, 3 viviendas teñen o perfectos, salvo unha rotura que houve nestes momentos que se como plan podemos como Monte igual o de Barcia igual son tramos moi pequeniños pero bueno podemos decir esas zonas, creo que eu creo que nestes proxectos se pode desver algo desos proxectos
parque infantil que nos pedimos en Costa Miño, pues insistimos. Recordo que en 2015, cando falamos, habíamos acordado infantil e habíamos dito o solo de caucho no parque de aquí de esas cauchos que se aproveitar, remendar, por así decirlo, non é máis necesario. Pero o que se quitou os un pouco quitaron que de rabazar con eles, o mellor xeraron, o mellor non valía. Hai pedras pequenas, son parques onde estamos en torno e as pedras están cada 2x3 no medio do xardín, logo supón impedir o mantemento dos xardíns, as pedras, a verdade, as pedras non son nada axitadas para hacer nun parque, entón aí sí que habría que fazer algún tipo de mete neste plan, o que é remodelar todo, pensar, non sei o que pode costar eso, pero non, o millón por lo menos quizás no peligro de entregar as pedras. Un pouco o alcalde, vamos ver, isto é fruto dos amigos aquí durante o ano. Nos parques hai non respeto, que bueno, nos metemos, e si podemos meter, pero a demanda forte no parque do Puerto. Pero bueno, Pero tamén piden cousas, non? vamos a ver, pero a ver, eu sei que isto é unha cantidad, o de cantidad é a cantidad que hai, e con isto temos que pero non sei máis. mira, os 550.000 euros que ese que tiña son os outros avais concretos, que son 550.000 e que é un invertir en Costa Miño, non é unha cuestión ese diñeiro non pode ser obligatorio facelo en Costa Miño, pero hai que agotar os 550. Claro. A ver si llega. Ahora no programa do non a cantidad por aí. Todo debaixo do Sí. eu creo que música de sesión, non?
votamos aprobar a modificación dos artigos 2.1c dos estatutos do Consello Inglés. Estrictamente formal. Senón, un punto 3 ao artigo 19 que di a nova dos membros da xunta directiva serán entre os ditos membros ata a elección definitiva. En calquera caso, a xunta directiva debe estar integrada como mínimo por 3 concellos, presidente, secretario, tesouro. Modifícase a relación 2.1c que pasa a decir levantar a chegados na Asamblea Xeral e a xunta directiva e expedir certificación o visto e presidente. As dúas cuestións que neste estatuto. Dado así, no hay, entonces sometemos a votación. Votos a modificación do artigo 4 da ordenanza para a regulación da administración electrónica. Es tamén unha cuestión también formal. La denominación la de .gal. O resto tal y como. Nos estamos de acordo. Sí, esa parte de los dominios que se estaban. ¿Votos a favor? Punto 6. Aprobar de licitación para a prestación do servizo de axuda no fogar. Sí. Va a ser a proposta. Comentamos. O Consello de Miño precisa expediente para contratar de axuda no fogar a hotel ou situación de permanencia no tempo, posto que as necesidades satisfai non son necesidades puntuais, senón que requiren unha prestación continua. Logo de ver que un consta o prego de cláusulas administrativas, así como subvención de fiscalización dos pregos, certificados e informe de legalidade da Secretaría Municipal, na Comisión de Asuntos Xerais 12 de decembro de 2017, establecéndose que para a valoración das proposicións e a determinación da oferta económicamente máis vantaxosa atendendo e melloras técnicas para de conformidade co artigo pode ver os novos pregos de prescripcións técnicas particulares que recollen as correccións a que obra no expediente, esta alcaldía participar a adopción do seguinte acordo. Es artigo 22 da Lei de Contrato que a natureza da extensión das que se pretende satisfacer co contrato a celebrar, así como a ido consisten en dar cumprimento de 13 de 2008 de 3 de diciembre de decreto 99 2012 de 16 de marzo, por lo que se regulan os servizos
sanitarios e o seu financiamento carecen do Consello de Miño tanto desde os medios materiais como personais axeitados para a prestación do servicio. Os precitados textos legais atribúen ao Consello de Miño competencias en materia de axuda a domicilio, resultando inviable a prestación do servicio polo Consello ao ser elevado o número de auxiliares de axuda que requiere na súa contratación. Segundo, aprobar o expediente de contratación como documentos integrantes do mesmo administrativo. Terceiro, que o gasto de 0.227 do orzamento vigente. Cuarto, dispoñer de adxudicación por procedimento aberto, varios criterios de adxudicación cun prezo máximo de 756,88 euros, 33.483,30 céntimos de IVE, mediante publicación do anuncio do contratante no Boletín da Coruña, concedendo un prazo de 15 días naturais a partir do anuncio de licitación. Proposta do grupo do PSOE como do Goberno Municipal. Como xa se decía ali, na valoración se levou o límite conveniente a proposta do PSOE en canto aos medios materiais que teñen que empresas hai un aspecto co contrato anterior que é a comisión que se reunirá, creo que quedamos en comisión 3 para recoller pois todas as iniciativas na prestación do propio servicio e que a veces a falta de ter unha comisión que as recolla non chegan a creo que estas son as principais cuestións. Acabas de decir, alcalde, que efectivamente o primeiro borrador pues, foi porque a satisfacción de todos. Estaba tamén presente a técnica na materia, a cual tamén aportou as súas suxerencias de vista e agora, por lo menos, intentamos que se mellore o servicio que estaba dándose. Creemos que con este tipo de licitación as empresas que se presenten ao concurso, pois, lógicamente, marcamos un mínimo de articuladas eléctricas, de grúas ortopédicas, moi aberto a que pero prestase por a mellor puntuación económica ese tipo de complemento que se axuda no fogar. É un texto menos cubrir todo, sempre pode quedar algo, pero bueno, creo que por lo menos cos 13 concelleiros máis coa técnica, eu creo que se mellorou bastante. Sin embargo, eu queria comentar que se nos escapou a todos na página de cláusulas administrativas metíamos se establecía un precio por propios servicios sin IVE. Eu non sei se está mellor. Sí, o que pasa é que debe ir ano ou por precio hora. Se entende que vayan, que non se matice aquí, non? Temos, si se parece, non? Ao facer as comparativas entre as distintas ofertas, sabes, un precio, eu creo que vai facilitar. Sí, eu creo que podíamos, é unha mera matización para
Cuando un poco en la mesa de contratación buscaba el tipo de licitación de cada obra. Entonces, en principio veo que hay un valor para 4 años, ¿no? Que son, ¿no? La duración de la obra es de 2 años. Entonces, al principio, yo o sea, ¿en qué página? Pues, la página número 2. Que posibles modificaciones. 924, 87.849,20, servicios de 25.145,60. Luego dice posibles modificaciones del contrato. El valor estimado. Ese 30%, el número, no, en la página 2. Pliego, la página 2. Al final de la página 2 dice valor estimado del contrato durante más posibles modificaciones. Bueno, pues eso está valorado. No, para 4. Para 4. Sí, eso es para 4. Para 4 si hacen los cálculos. No, esta es la nueva. La nueva que enviaste. Pues salen, ya te digo, servicios sin dependencia, 908.450. No, el nuevo que enviaste. Esto es el nuevo. Es el nuevo. El viejo sigue. Enviaste el viejo y luego. Luego hay más cifras, aparte. Esto es la primera. Luego también, pues es el nuevo. La página 2. A ver, déjame. Bien. Es la, sí. Luego en lo que dice la propuesta de la alcaldía del informe jurídico 855, sin más el IVA, la misma fórmula que la anterior. Ya. Entonces al final yo llego a la conclusión por 2 años, que son 570.700. O sea que es las 18.000.
708. O sea, lo que dice el informe es al día, ¿no? Pienso que los contratistas se van a liar, ¿eh? Sí, eso lo entiendo, sí. El 30% lo que pone no es el 30%, es el 15%. Aunque en 15%, la literatura dice el 30%. Si haces el cálculo, es el 15%. Sí, pero luego haces el cálculo y es el 15%, no es el 30%. Sí. Pues era por eso. Por eso. Era por eso. No sé qué decirte. No es el valor anterior. Y el valor anterior engloba todo. Bueno, revisamos. No, ya sé. He dicho que 740 con 22. Si os parece, al terminar el pleno, que Agustín se siente con vosotros y... Todos a favor. Sí, nos hemos presentado no plazo que temos acordado, o sea, o venres, mocións, persoas con discapacidade, e a resolución é a seguinte: que era considerada democrática e igualitaria non pode consentir que ningún cidadán careza dos mesmos dereitos e oportunidades que os demais. As persoas con discapacidade constituen un grupo vulnerable e numeroso ao que o modo de exclusividade mantivo habitualmente en coñecidas condicións de exclusión. Cotou dereitos básicos e liberdades, condicionando así como o servicio e a as súas capacidades ao progreso da sociedade. Pois un conxunto de impedimentos que privan as persoas do pleno exercicio dos seus dereitos e os efectos destes obstáculos materializanse nunha situación que debe ser abordada polos poderes públicos. 13/82 de Prestación Social das Persoas foi a primeira lei aprobada en atención dos apoios ás persoas con discapacidade e as no marco dos artigos 9, 10, 14 e 49 da Constitución Española e supuxo un avance relevante para ela. Posteriormente, a Lei 51/setembro de Igualdade de Oportunidades, Non Discriminación e Accesibilidade Universal das Persoas con Discapacidade dou un renovado impulso ás políticas de equiparación das persoas con discapacidade.
centrándose especialmente en dúas estrategias de intervención: a loita contra a discriminación e a accesibilidade universal. Un réxime que se fixo realidade coa aprobación da Lei 49/2007 de 26, pola que se establece o réxime de infraccións e sancións en materia de igualdade de oportunidades, non discriminación e accesibilidade universal das persoas con discapacidade. De facer nacional sobre a discapacidade, aprobada o 13 de decembro das Nacións Unidas, ONU, ratificada por España o 3 de decembro e que entrou en vigor en 2008. A Convención de Integración das Persoas con Discapacidade. As persoas con os poderes públicos a garantir os dereitos sexa pleno e efectivo. Aprobou o texto refundido da Lei Xeral de Dereitos das Persoas e a súa inclusión da refundición, regularización, aclarando e armonizando as tres leis que é a posición final segunda da Lei 25 de agosto de adaptación normativa á Convención Internacional de Dereitos das Persoas con Discapacidade. Ademais de revisar os principios que informan a lei o previsto na estrutura de dereitos das persoas con discapacidade, expresamente que os das persoas con discapacidade utilizarase de acordo co principio de liberdade na toma de decisión. Dereito a unha vida independente, no que se fala da accesibilidade das condicións de non discriminación dos espazos públicos, urbanizados e edificacións, e non das para o acceso e utilización dos bens e servicios. Na sección segunda referida ás artigo 34, outras medidas públicas de accesibilidade ditas textualmente. Primeiro, públicas habilitadas asignacións necesarias para o financiamento das adaptacións nos inmobles que deles dependan. Fomentarán a adaptación dos inmobles de titularidade privada mediante axudas, exencións e subvencións. Terceiro, ademais, as administracións competentes en materia de urbanismo deberán incluir desas adaptacións anticipadas nos plans municipais de Cuarto, os concellos deberán prever de actuación ao obxecto de adaptar as vías públicas, parques e xardíns ás normas da terceira, vindo obrigados a destinar unha porcentaxe do seu orzamento na disposición adicional das bases de non discriminación que era na letra B desta lei para o en a D, os que deberán reunir e aquelas de participación nos asuntos públicos, incluídos os relativos á administración na vida política e os procesos de... Ese prazo rematou o 4 de decembro, como leí antes todas estas leis, e viñeron transitorio para que isto se cumplise. E, bueno, pues este plazo transitorio para que isto se cumplise é dicir, hai 15 días e a realidade no noso concello está moi longe de esta lei. Bordelos, etc. Os que lei públicos ou outras instalacións públicas para as persoas con discapacidade non relevantes. Pola contra, vemos como hai pouco foi pintado un paso de peóns que non é accesible pola altura do bordelo. Pintouse o paso do bordelo. Hai grupos socialistas ben reclamando a adopción de medidas e que non quede ninguna. En o 2009, en plena construción da obra da remodelación da carreira, xa pedíamos a completa dela, xa que hoxe temos que retirar. Pero agora non se trata de vontade por parte do goberno local, senón de unha obriga legal, un dereito dos ciudadanos con discapacidade recoñecido dereitos das persoas con discapacidade e un asunto que debería nacer da sensibilidade do goberno local á vista das dificultades que teñen que afrontar a discapacidade para acceder a edificios públicos ou privados de uso público. O Grupo Municipal Socialista propón este pleno para a súa aprobación.
en cumprimento do artigo 34 do Real Decreto Legislativo 1/29 de novembro, polo que se aproba o texto refundido da Lei Xeral de Dereito e Discapacidade da súa inclusión de niño, acometerá a maior brevidade edificios, parques e paseos públicos. E segundo, fomentará a adaptación dos inmuebles de edificación mediante o establecemento de axudas, exencións ou subvencións. Para ser que pretendemos que petición, senón que exixa a lei, transitorio de execución, de levar a cabo, e polo tanto estamos fora de plan. Entón eu creo que teria que tomar, propoñemos que seamos. Votamos urgencia. Bueno, hay varias. En primer lugar, efectivamente, reconocer que la actividad en el Consello, pues, un atraso, haciendo esfuerzos viendo los problemas de accesibilidad que existen. Un ejemplo es de la calle y la conexión entre esa calle y Carrera. Toda la obra nueva y esta conexión, pues para nosotros ha dado que la accesibilidad a la salud y con gente de una correcta. Con el proyecto, con las obras de Carreira, las obras tienen por la cara, los tramos, distintos nombres, tiene problemas de accesibilidad en muchos aspectos. El gobierno municipal tiene redactado los problemas de accesibilidad, se ha redactado en los últimos meses. Presentado el proyecto de la Xunta de Galicia para pedir los fondos necesarios para resolver todo lo que hay a lo largo de la carrera, con desde que baja desde el parking subterráneo y también la calle paralela al parking que está hecho en un material que no se corresponde con las condiciones de accesibilidad. Luego también se han realizado acciones puntuales del Parque de la Rúa que han resuelto problemas existentes en 3 o 4 puntos que tenemos gente que necesitaba resolver eso. Si bien es cierto que hay mucho por hacer, en esto también es cierto que se han hecho inversiones importantes, que he visto yo en toda la rueda de carrera sea también importante y problemas de accesibilidad. Había un paso de peatones que se al Arminio porque consideramos peligroso porque no tenía
movió hacia la otra esquina y se resolvieron en la accesibilidad de y de la en esa zona. Y se ha borrado el paso de peatones que había allí, porque no cumplía con las condiciones de accesibilidad, a pesar de pues alguna crítica por parte vuestra por la utilización de los recursos del agua. Pero bueno, justamente lo borramos, no cumplía la accesibilidad y nos parecía más importante aquello que lo otro. En relación con los aspectos a los que se hace mención en la moción, con el cumplimiento, creo que hacen referencia al cumplimiento de algunas condiciones de accesibilidad de este edificio, contiene errores en el cumplimiento del reglamento 35, informes técnicos que avalan que las puertas son correctas y cumplen. Es cierto que estamos tener resueltos todos los problemas de accesibilidad, pero también podemos resolver toda la accesibilidad en 2 años ni tampoco en 4. Y pues uno de los primeros encargos en el sentido de esta moción, el plan general de accesibilidad, pero que tiene itinerarios determinados, es decir, para planificar todo lo que haya que hacer, pero planificarlo en términos de itinerarios, no de acciones puntuales, más bien de itinerarios. Tengo que ir de aquí a aquí, bueno, pues vamos a ver cuáles son todos en materia de accesibilidad y de alguna manera previsto para ir ejecutándolo con criterios de planificación. Yo con esto no tengo ninguna otra cuestión. Bueno, había una con el sector privado para que se fuesen cumpliendo las condiciones que se otorga una licencia de apertura o hay una solicitud o no apertura de actividad sea exigible, que cumpla con las condiciones de accesibilidad. La ley no ampara las exigencias y por tanto desde aquí poco podemos hacer, que no podemos llevar adelante. Incluso la discusión con una rampa que es en la vía pública en la Rúa, bueno, aquí hay una discusión bastante potente con la comunidad de vecinos por alguna actividad. El gobierno desde siempre está trabajando constantemente sobre él. El tiempo en el que estamos, pues tenemos outro feito bueno, pero eso está entre las prioridades que tienen las obras. Vamos a evitar tener que
es decir, para tener que evitar que tenga que expresamente una empresa de nada, vamos a hacer, vamos a resolver, aunque se pierda una plaza de aparcamiento, medio del paso de peatones. Eso está previsto entre las prioridades. Aún estuvimos hablando hace 15 días de vamos a poder ejecutar desde los servicios de obra. Bueno, pues está incluido dentro del proyecto de mejora del otro, que se va a mandar dos partes. Se reduce la accesibilidad y se mejora pues un poco eso. Y eso está previsto. A ver, eu, desde logo que a de arreglar todo eso, arreglado, facelo, técnicos máis feitos concretos, o sea, dentro do tempo, non sei cal é o tempo prudente para vamos a ver se se fai, pero mentre eso non se fai, non é que teñen a movilidade esas dificultades. Entón, que parece que con este tema ser sensible nun plan máis ou menos razonable, ¿no? A lei, como decía antes, dou 4 anos de prazo e o alcalde fala de 2 anos, pero a lei tiña un plazo de 4 anos. O alcalde leva 2 anos, non antes, tamén, o sea, hai 4 anos. Fixéronse cousas, evidentemente, pero ainda hai cousas que non cumplen a accesibilidade, sin máis. En eso discrepo, pero bueno. Entón, hoxe mismo, unha silla de rodas, dificultades para acceder ao ascensor, porque hai 2 portas de cristal, puxeron uns bancos ali, ademais, para que unha persona soa que veña con unha silla de rodas poida entrar. De comprometerse a fazer. Nos que pedimos aquí na moción non estamos dando plazos, estamos dicindo que a brevidade, a adaptación de ver as rúas, pasos de servicios, parques, unha semana, un mes, e fomentará a titularidade privada mediante o establecimento da. Eso, lógicamente, non se vai fazer de un día para outro, habrá que unha normativa, vai levar o seu tempo, pero canto antes nos poñamos, antes se vai a conseguir. Ou a voluntade de facer as cousas, temos que marcarnos hitos, objetivos. La preocupación real. Bueno, pues las limitaciones que se ha hecho en la zona del Parque de la Rúa, eso se ha hecho todo con fondos propios. Y una preocupación del ayuntamiento, o sea, porque el grupo de. Había un problema ahí, primero con la ubicación de los accesos al parque y de la acera que baja en la continuación para la otra, ¿no? Entonces, bueno, pues que eso tenías que bajar en contra, tenía una pendiente exagerada. Se ha mejorado, ya te digo, con fondos propios y con uno personal para bueno, pues mejorar la zona, porque pero no es una obra que contrates. La economía, bueno, pues hay que aprovechar pues lo que se tiene para hacer, ¿no? En este caso hemos hecho y pues van
la conciliación. No se puede hacer todo al mismo tiempo por la falta de medios y la falta de, ¿no? Un agente un grupo de trabajo, lo aprovechamos. Finalizó el contrato, tuvimos que suspender la obra. Gente continuó con la obra, pero todo va marcado por las limitaciones económicas y al intentar problemas que vemos que están ahí y que se pueden solucionar, pues eso, con el tiempo. Dentro de una programación, pero no de un día para otra programación, y la preocupación está presente. De Galea yo creo que no es una obra menor. Resuelto problemas de accesibilidad, el aparcamiento, con Raida de manera accesible, con lo cual yo creo que la obra de Galea es una obra importantísima en términos de accesibilidad. Para Rueda Carreira es un proyecto que va en línea a resolver y esperemos ejecutarlo el año que viene. Esperamos ejecutarlo el año que viene siempre y cuando dispongamos de los fondos, y para eso hemos tenido reuniones en las consellerías, en la Consellería de Infraestructura de la Xunta, para que se nos provean esos fondos. De manera hechos concretos y plazos resultados. Entonces, a mí me parece que al gobierno local ni de falta de sensibilidad ni de dirección en este aspecto, ¿no? Para poner a Carreira con Galea hemos tenido que firmar un convenio para conseguir que se patio de la iglesia. Entonces, son trabajos que están hechos y que llevan tiempo, de manera que lo que no podemos hacer pues es en 2 años poner multiplicar, y hay previsión de seguir resolviendo, de manera que creo que está suficientemente clara de argumento. Eu creo que o de sempre, non? En ningún momento dixen que o de goberno todo en que non todo. Entonces, capacidade de co infinito. Inventas e pos na boca dos demais o que non din. Pero iso é a tua actitud. Desde que te coñezo, faz o mismo. Bueno, entón, eu que había un plazo legal, 4 anos, nadie está falando 2 anos, dilo ti, porque depois de ese famoso os anos anteriores un outro contigo nos anos anteriores é que, bueno, pues aí había 4 anos, non se fixa todo o que se tiña que haber feito. Dices que por falta de anos económicos e tal, bueno, evidentemente é unha realidade. Por iso nós o que estamos pedindo non nin concreta, o que estamos voluntad clara e decidida. Dices, estamos amañando clientes, e iso foi o goberno que estuvo hasta agora. Non digo este, porque esas obras se fixeron durante este goberno, os anteriores. Alguna responsabilidade ou polo menos as obras, porque os que fixeron as obras foron todas, pero os que estaban falando e tiñan que vixiar non o fixeron. Rebaixar un bordillo non é unha cousa, se podes facer unha semana, 2 semanas, 3 semanas, o que sea, acomodar os turnos. Iso é o que se quere ver, que realmente hai esa vontade e que se vai grandes proxectos que virán algún día, pero mentre non cheguen hai que facer as cousas. Algúnas cousas se fixeron, evidentemente.
non fa falta tal, que se ven. Nos decimos, acometerá a maior brevidade a adaptación de edificios, a maior brevidade. Fomentará a adaptación dos inmóveis e titulares dos medios. Isto é o que nós estamos na moción. Se cada un quer interpretar, tal, eu creo que Agustín, me parece razonable que o dixeche, que a actitud actual pues como viendo que hay errores de concepto y viendo que Municipal ya viene trabajando sobre votos a favor, votos en contra. La siguiente moción. Has de decir cal é o error de todo o que está aí leído. Has de decir cal é o error. Moción. Comparación salarial. A exposición de motivo é a seguinte. A autoridade do Estado veñen garantindo a entrega e de forma eficaz os sexa un valor engadido para o noso benestar e a nosa de apoio ao labor que desenvolve. A profesionalidade e o desempeño da actividade policial exixen e justifican que tanto os policías nacionais civis gocen dunhas retribucións dignas e acordes ao risco das súas funcións. Esta profecía se garda que non existe justificación ao esforzo grave do sistema de seguridade pública. Para loitar contra iso, o Goberno xa no ano 2005 coas organizacións sindicais da policía un programa de equiparación salarial aos gardas civis e que se viu unha grave crise económica. A economía do país é a que contribuíron todos os servicios públicos con recortes nos seus salarios. Con todo, considerando que a situación é necesario que se aborde novamente de gardas entendendo ademais unánime de ambos os foros e que é perfectamente asumible nas contas públicas que debe presentar o Goberno nos próximos orzamentos. O Grupo Municipal Socialista propón neste pleno se procede que agora instar a recoller comentarios de equiparación salarial dos policías e gardas civis e outros corpos policiais que no 2020 se alcance a equiparación total, dando así resposta a unha organizacións sindicais da policía e asociacións da Garda Civil. Están a expor que non Votos a favor. Robos. se nos no punto este de robos e preguntas dirían notado para teñemos presentado dúas dos robos que son máis ou menos o mismo tema. Paso a dar lectura aos robos que presentamos por escrito. No pleno de 3 de xuño de 2016 se aprobaron as seguintes entidades de poboación a
a Torre, a Mieira, a Arbosa, a Bermaño, as Berrugueiras, Caldeviñas, a Cacourro, a Fonte de Leite, Tragueiros e as Viñas. Distintos veciños da parroquia comentaron que en algúns casos con vivendas se lles están cambiando os nomes a algunhas. É o caso da entidade da calle, é un exemplo, pero pasa en lugares, non é exactamente en todos, pues puxen un exemplo para que isto se revise. Este é o caso da que parece ser que se chama a calle a calle da carretera para baixo, que o que sempre se chamou a calle, do que temos establecido na Xunta, que no pleno se incluye a calle, pues se chamaba antes a calle, que ahora se chame Fonte da Leite. Nós o que pedimos é que se comprobe que se así ocurre a calle, a iluminación que tiña a Fonte da Leite, ao outro lado da estrada. En concreto, están facendo reunións, eso está facéndose por casi todo o concello de vivendas, o cual eso estamos todos as novas numeracións, porque algunhas están totalmente en unha anarquía, moitas veces está acabado de numeración, pero que se cambien os números é unha cousa, pero que se cambien os nomes, sobre todo cando a calle sigue existindo no nomenclator pleno, pois non ten moito sentido. Despois, en relación con isto, concretamente na parroquia de San Xoán, se están, eu creo, son errores, non? Supoño que, lógicamente, son despistes, que están cambiándose vivendas que antes estaban na parroquia de San Xoán e a parroquia de Perves. É ao revés, parroquia de Perves e ahora se están poñendo parroquia de San Xoán. Temos que ter en conta a situación xeográfica, non podemos cambiar, salvo que polo procedimento legal establecido. É dicir, xente que antes estaba en Perves resulta que, polo que están comentando, resulta que agora aparecen en San Xoán, vivindo na mesma vivenda, na mesma rúa, no mesmo sitio. Eso non ten sentido. Eso non ten sentido. O sea, están cambiando para uns para San Xoán, outros para Perves, están cambiando. Entón, eu creo que hai que ter cuidado. Non sei se isto é unha cousa administrativa e tal, pero se cambia o número, si, bueno, onde era o número 15, que agora é o 25, ou é o etcétera. Isto porque legalmente non ten sentido, o sea, é ilógico. Con respecto ao que con respecto a isto pasa o mismo tamén na de Castro, hemos quedado facer alguna reunión entre todos para ver que casos de tal mayor solución. Por exemplo, ocurre cantidad dos Candorcos en Bañobre que incluye ao que antes se chamaba entón o que é un núcleo tradicional, creamos unha que se chama Candorcos, o incluye el liminio rural. Eu creo que ademais ali tal como está xeográfico hai un cruce entre unhos e outros, pode chegar a Bocas Candorcos creo que eso me parece de lógica, ¿no? Entonces o que pido que esto se revise, bueno, pues se está ahora renumerando, no sé si habrá que hablar con estadístico, no sé corresponde llevando todo este tema a ver, creo que yo creo que ya lo hemos tratado y yo creo que lo mejor aquí hay gente que también a resaltar esas cuestiones. Yo creo que lo mejor es pasar este periodo en las fiestas, pues reunirse, que hay por allí, lo que tenga
otro tema. Todo este tema del Roeiro, el cambio numerativo, pero además es bastante serio. Están cambiándose un montón de institucional y generalización. Con lo cual, pues esto es un problema que nos va a dar mucho hasta que quede resuelto el sitio. Pero, a ver, No, yo diría que después de Reyes, pues sí, mira esto porque en la segunda quincena de enero está siendo un en tema Marina, hay un montón aquí, yo creo que hay un montón recogiendo estas cosas. La información es la misma. Alguien la que le va a poder es Marina, porque es la que ha llevado toda la tramitación. Es más, se intentó incluso para no generar un problema global, digamos, habló de que se fuese por parroquia. Es decir, que los cambios no fuesen todos a la vez, sino decir, mira, vamos a la parroquia, ¿por qué? Porque y en correos están a los cambios, porque luego está esa parte. Entonces dijimos, vamos parroquia por parroquia, para ir al INE, mandaron la comunicación, con lo cual nos generó la previsión. Se había hablado con ellos, de ir haciéndolo progresivamente y hicieron todo, con lo cual no es menor. sí. A ver, é que isto non é só de que a xente diga, oye, me cambian o nome, é que despois incluso Es que después contar viene toda la consecuencia. Además, bueno, nadie en su momento lo de las des... Bueno, no sé, tenías alguna otra. sí, faláis, era con non se nombrou representante do para unha concelleira do Grupo Popular. Habíamos quedado que se iban os dos aí a compañeira Ana, que é a representante do Concello no Concello, pois escolares polos datos que me pasaron, o 8 de setembro se conta dos acordos, non sei se a conta ou máis adiante, como ti vexas, pero eu creo que sería bon, pois, sobre todo, os que estades representando o Concello, os que representades o Concello, non o grupo que os que estades no Concello, participedes que sería bon ponerles o resto da corporación dos acordos. O que pasa é que, non sei se queres hoxe dar conta que é máis adiante, como ti. Destes dous non. Sí, nos anteriores sí, pero destes dous de novembro, sí. O 8 de setembro houve un consello escolar. E o 6 de novembro tamén. Digo, sí, que é adiante, non tampouco non o pus ahora como para... Pero... Sí. No, creo que... Nos simplemente estamos recordando para de que cando veña
Mira, outro rogo que tiñamos era na zona de un pouco máis abaixo hai unha barandilla que está o que é unha que se vai poñer da vía do tren e hai unha barandilla que eu se é feita por Renfe ou feita polo Concello, que algúns veciños dali protestaron a tal, Renfe lles dicía, bueno, entonces a barandilla, a verdad, non sei bueno, Toni que vive cerca seguro que a coñece, está nun estado deteriorado. Sí, un pintaje quizás ao mellor podría ser sí, supoño que esa cousa digo que compro municipal si está claro, si está pois o que hai que facer supoño que tal por ali, pois hai nenos pequenos aí agora eu creo, suxiro como modo provisional que pintar o Concello ni nada, por lo menos que se poña algo parecido como está no almacén de piraguas do Porto, que hai contra grapa que non se moi pequeno que caiga a vía, non? Xa, unha de estos ao mellor costa 50 euros, pois que aquilo pode resultar peligroso, xa ese requerimiento se hizo en mayo. Después de vacaciones, pero antes de eso habíamos llamado. Ahora pues sería un caso. Se han tardado 3-4 meses en hacer la garantía, pero los que son de Renfe, pero son requerimientos que pertenecen. logo, por último, o último tema, falamos que se contratara a un señor, un abogado, un xurídico, creo que era Generoso Total, iba a facer un informe, se había contratado para facer un informe sobre a situación da aduana. Parece que se dixo no pleno que había un urxente ese contrato, non sei, bueno, desde logo non sei se non se lle pagou, creo que logo nada ao final se dixo que se anulaba porque é propio do Concello, eso se dixo que nos pedimos ver se se fixo sin pedimos copia do informe. Una reunión en la Dirección General de Urbanismo con Encarna y estamos tramitando contratar, nos saldrá en breve una modificación que recoja todos los aspectos que se trataron en la reunión y sobre eso informaremos. Podemos hacer es usar el expediente. Lo que podemos hacer es usar el expediente y enseñar. No solamente también